Ola, boas tardes. Benvidos ao pabellón de deportes Pablo Herbello. Vaise disputar o partido aplazado da xornada número 4 da Primeira Nacional Masculina de Balonmán entre o Bueu Atlético e a Automanía Luceros. Mais voz. Presentamos a... Sí, venga, Luceros ya. Vale. Vamos a presentar os equipos. Primeiro, Automanía Luceros, con número 1, Javier Fernández. Con número 8, Adrián Bernárdez. Con número 13, Rubén Augusto. Con número 14, Martín Gallo. Con número 16, Geray Simes. Con número 17, Joel Martínez. Con número 19, Alex Rey. Con número 20, Ángel Ribeiro. Con número 21, Erika Silva. Con número 22, Carlos Vilanova. Con número 24, José David. Con número 25, Manuel Pérez. Con número 29, José Manuel Mira. Con número 36, Ángel Rodríguez. Con número 68, Miguel Pousa. Y con número 91, Eric Bermúdez. Entrenador, Nicolás Hernández y oficial José Luis Rodal Seix. Por parte del Bueu, con número 4, Mauro Bacelar. Con número 5, David Iglesias. Con número 8, Roque Arias. Con número 9, Veloso, Carlos Veloso. Con número 10, Carlos Martínez. Con número 13, Bryce López. Con número 17, José López. Con número 21, Andrés Bacelar. Con número 22, Abel Gris. Con número 23, Carlos Mira. Con número 29, Eduardo Alonso. Con número 33, Piñeiro, Sergio Piñeiro Grande. Con número 38, Samuel Couso. Con número 52, Igor Tustón. Y con número 83, Eloy Malvido. Entrenador, Ramón Porra Santos. Ayudante entrenador, Marco Rodríguez. Y oficial, Diego Portela. Árbitros, Abel Juncal y Ángel Mateo. Bueno, despois da presentación, isto está en línea xa? Sí? Estamos en aberto xa? Estamos en línea? Sí, estamos... Xa estamos en línea. Despois da presentación, vamos a ver como se desenvolve o derbi. Moi ben, Xulio, aí estamos. Algunha predición, Lolo? No, é un derbi de Novo Razo, típico, onde chegan de diferente situación na clasificación, despois de esa derrota inesperada do Bueu na casa ante o Ribeiro, e a victoria ante o Carballal do Automanía Luceros, que supón a subida na tabla do Luceros un par de postos por encima do Bueu. Por eso este partido, a priori, vai ser importante de cara á clasificación e a parada navideña. Bueno, vemos que o Luceros trae algún xogador do primeiro equipo, non? Sí, suele ser habitual cando o equipo de Asobal non xoga, que veñan convocados Martín Gallo e Carlos Vilanova de forma habitual, o que lle dá un plus a este equipo de cara a este enfrentamento. Empeza o partido. Empeza de cara, sacando o balón o Bueu. Saludos pertinentes. Empeza o encontro. A ver quen empeza máis entonado. Vamos a ver. Sí, vamos a ver aí, Veloso, Roque, que vai para Brais, lanzamento de Brais, moi ben, localizado, a baixo, a dereita do porteiro, onde Geray non pudo facer nada.
Bueno, sale Otomanía Luceros, co set inicial de cara, con Pepe Camiña de central, Ángel lateral esquerdo, Soel, como é habitual, no extremo esquerdo, Vilanova de extremo dereito, Ribeiro de pivote. Finta de Gallo, moi ben a axuda aí por parte de Brais. Aí Gallo aproveitando 2 kilos. Sí, un xogador que está participando normalmente ahora co equipo de Asobal de extremo dereito, pero bueno, sabemos que un lateral lanzador, penetrador. Ansel, finta, ben axuda, toca porteiro e gol. bueno, Con un pouquiño de sorte, despois de ser tocado o balón polo porteiro de Bueu, pero acaba rebasando a línea de gol. e Brais, Roque, Brais. Circula Andrés. Atención, muy bien. Gran ese circulación pase de continuidade balón, Andrés, que gran se vaya a circulación segunda de línea. balón de Bueu. Muy bien, saque rápido do Luceros. Pepe con Anso. Anso devolve a Pepe, fan o cambio ataque de defensa habitual, donde Ribeiro sale por Pousa. Esta é unha estrutura habitual no clube, donde os cambios son Adrián Bernardez e Pousa por Ángel e Ribeiro. Gallo con Ángel. Ángel, Gallo, finta. Moi ben axudado Boa aí. actividade da defensa Moi de ben, esas Bueu, axudas que en rouba defensa. balón, pero golpe franco. Pero gran defensa do Bueu, que se está impoñendo o ataque un pouquiño lento, non? Do Luceros. Bo pase de Gallo Bueno, a hai un pivote. despiste defensivo. E gol do pivote. Moi ben, Brais en penetración. Xogo rápido de Bueu. Sí, sobre todo tendo en conta estes dous cambios ataque-defensa que fai o Luceros e intentar aproveitar unha superioridade polo lado esquerdo. Bueno, vemos que o Bueu defende con Andrés e Roque adiantados para evitar esas fintas, sobre todo de Anxo e esas penetracións de Gallo. Ataque fallido do Luceros. E contraataque de Bueu, que opta por xogar rápido. Pronto encara a defensa e parado en golpe franco. 23. Carlos Meira. Roque con Brais, Meira, Brais, Roque. Unha permuta en primeira línea. Aí Meira. Lanzamento blocado por Pepe Camiña. Bo blocaje do Luceros. Pero bueno, parece que está atacando ben Bueu, non, Lolo? Sí, bueno, Luceros está planteando unha defensa típica que fai aberta, onde empeza con 6-0, pero pouco a pouco se vai abrindo, chegando a facer a veces un 3-2-1, que xa o vimos co Carballal, o que posibilita aí que a segunda línea ten que estar moi fina para buscar posicións de desmarque sin balón. Moi ben cortado esa línea de pase por Pousa. Gallo apóyase en Anse. Contraataque segunda oleada, que van a parar aquí. No. Ángel combina outra con vez Pousa. buscando a pivote. Finalizaron a segunda oleada. En esta ocasión Ángel buscando a pivote, recollendo seus frutos. Gol de Luceros. E despois de 5 minutos o marcador está 3-3. Parada de Geray, a penetración Parada de do Brais. porteiro de Luceros. A Segunda Brais. oleada. Carlos Vilanova, moi ben parado por Risi. Sí, señor. Un lanzamento en bote con un pouquiño de efecto.
Meira, blocase de Bernárdez e Gallo. Un ataque rápido de Bueu. Que he tocado por la defensa. Saque de córner. Circula José. Bueu muy buena buscaba de intención, novo ese desmarque. pivote que non recepcionou o balón. Calma a subida de balón. O Luceros fai os cambios pertinentes ataque-defensa. E empezan a xogar. Gallo con Pepe. Pepe, Anso. Pepe. Gallo. Cruce, Anso con Anso. Gallo en cara, finta de brazo. Chega a suda de Josito, falta. Cuidado, para parar os kilos de Gallo hai que botarlle, Me acostumbrado a entrenos con Asobal. Tense que notar hoxe no campo esa diferencia. Pero bueno, xa por Pepe que envergadura. encara en cruce con Gallo. A suda tarde de Meira que Gol de Gallo. saque rápido de Veloso con Andrés. Meira, Brais, está solo pivote, moi ben, non asustou nese lanzamento rectificado, semiliftado, que estaba moi atento Gerai. Sí. Gerai, ex-integrante da canteira do Bueu, por suposto. Bueno, xogamos Pepe con Gallo. Gallo con Pepe, Anso, permuta con Pepe, fija, Anso, Gallo que vai a encarar, pasa Anso, encara un contra un, pase ao extremo saltándose seu pase, e aí Carlos Vilanova moi ben parado por Risis, que estaba esperando no corta baixo, contraataque, segunda oleada do Bueu, vai a caer polo lado de Andrés, rectificado, moi ben, con ese lanzamento en vaselina o corto, Andrés donde Gerai non pudo facer Con nada. un gran lanzamento polo corto desde o extremo dereito. Vamos a Anso. Gallo con Anso en cara. Moi ben, cortado. Contraataque en primeira lado con Josito, en cara solo porteiro. Contraataque de Josiño, el gran gol de Josiño. Contraataque moi fácil. De Bueu. Sí, señor. Que corta un pasapivote en defensa. Por supuesto, con mérito está nese corte de balón. Bueno, encaramos outro ataque máis do Luceros. Anso vai encarar con Pepe. Venga, suda aí, tira Soel solo. Ganou totalmente a Risis, amagándolle un lanzamento largo e deixándolle unha rosca ao corta baixo, na que Risis non pudo facer nada. Bo lanzamento de Soel. Soel Martínez, sí. E o marcador 5-5, a punto de cumprir os 10 minutos, o que indica a igualdade que vamos a vivir durante todo este partido. Encara Brais en finta, moi ben Roque, penetra, con a axuda tardía de Pousa, que provoca penalti, unha exclusión de 2 minutos. Moi ben a fijación de Brais e o posterior penetración de Roque, buscando ese espacio. Lanzamento penalti, Josito. A ver con que nos deleita esta vez. Vamos, José. Gerai que queda baixo paus. Sai ahora. Gerai, gol de lanzamento, amagando abaixo e deixando arriba a Morta. Moi ben, Josito. Bueno, 6-5 no marcador, minuto 10 do partido. Ainda faltan 5 segundos, máis ou menos. Vale. Sigue esa defensa inusual no Bueu, donde están un 4-2 que a veces chega a ser un 3-2-1, con moitas salidas para evitar esas fintas que tan poderosas que teñen tanto Anso. Sí, por suposto.
Anso vai a E cando menos insistir. arrastradou sempre. Sí, nesa finta que tenta poderosa punto forte, 2 pés, que fai que sempre necesite a axuda dun compañero. Xoel, outra vez. De novo polo corto. O extremo Xoel que mete gol para o Luceros Automanía. Os goles de Xoel, quizáis Brais está demasiado atento á axuda no lateral e está despistándose un poquinho do seu extremo, cando todavía o lateral non ha penetrado. Atención, hai un hueco aí na defensa, pase de Brais, penetra Roque e gol de Roque. 7-6 no marcador para o Bueu. Seguimos, Pepe, Gallo, circula Vilanova, vuelve a esa posición. Anso encara en cinta, pasa con Pepe, Gallo, bote, lanzamento, fora. O árbitro vai a sancionar 2 minutos. 2 minutos sobre Carlos Meira por un posible empurrón cando penetraba Gallo. 2 minutos para Carlos Meira. Por interpretación do árbitro que hai un empuxón. Non sei se tiña unha amarilla previa, Xulio. Non sei, no. Que eu sepa, non sacaron amarilla. Ok. Bueno, colócase Anso no centro, Pepe no lateral esquerdo. Encara Anso na finta, en suspensión, chegou tarde a axuda de Andrés. Gol de Anso. Xogada 1 contra 1, que é o que está, bueno, o que máis que está facendo Luceros, xogarse 1 contra 1, Gallo, Ángel, e dai parten as superioridades. Sí, vai a ser o xogo que vai a plantexar o Luceros durante todo o partido, a partir das accións individuais de Anso e de Gallo, ver solucións posteriores. Por eso esa defensa adiantada que plantexou desde o principio do partido Moncho, para evitar esas fintas. Moi ben, Roque, unha vaselina. Gran movimiento de balón de Bueu. Sí. E gol de novo de Roque, foi. Roque Arias foi. En penetración a pase de Brais. Aí Anso, salta o pase Carlos Vilanova solo. Esta vez batiu a Risis por debaixo dos pés, un lanzamento en bote, cerquiña dos pés. Pero bueno, está Risis aí neses balóns, que é importante. Un home como Carlos Vilanova que se lle supón unha calidade no lanzamento. Está atento, está preciso nas súas paradas. Vamos Brais. Brais con Abel. Cruce con Roque. Cruce con Anso. Brais outra vez no centro. Encara os dous centrais. A pousa Bernárdez. A mobilidade dos homes máis baixos de Bueu está facendo daño na defensa de Luceros. A uno dos xogadores. Brais cruza con Abel. Roque, Abel no centro, Brais no lateral, finta, punto débil en bote, Josiño, encara a Gallo, unha diferencia importante de kilos. Bueno. Levantan as mans o árbitro de pasivo. Encara Roque no centro, moi ben. Que xogada de Libro. Que viña de facer o pase no lateral esquerdo. Precioso movimiento de primeira línea pivote para abrirse un hueco na defensa con un home menos. No, están todos xa, están os mesmos efectivos. Aproveitouse moi ben dese xogo tan importante, sin balón, que lle facilita pases aos seus compañeiros. Anso no centro, Pepe, permuta, Anso no lateral esquerdo, encara Roque, non pita nada o árbitro, dais a continuidade. Houve unha situación clara de ataque que acabou con falta sobre Ribeiro. Anso, Soel. Outro tiro de calidade, obstaculizado por Brais, que esta vez en vaselina, sorprendendo a Risi. Moi bo paso. Outra vez a pivote. Bueu outra vez. Campando libre por esa línea de 6 metros.
desmarcándose moi ben no fácilmente, momento. sin oposición de ningunha defensa do Luceros. Sí, pero desmarcándose. Segundo pase que chega ao pivote, sin que nadie moleste. Claro, é o risco que ten facer unhas defensas un poquinho máis abertas, donde se non se fales, os pivotes teñen moitas posibilidades, sobre todo un pivote pequeno como Veloso, que vai a moverse moi ben entre esas líneas. A verdad que Luceros está tendo dificultade na circulación de balón por esa defensa adiantada que lle está propoñendo Bueu. Carlos en circulación, non lle sale nada, non pita nada. Contraataque, segunda oleada. Carlos que se queda Ahí tirado. Brais no centro, pasa Roque, Andrés solo no extremo. El balón que se lleva a vacilar para o tempo. Quedou Carlos Vilanova tirado na outra portería. Carlos Vilanova doéndose da caída anterior. Paramos o partido. Bueno, de momento igualdade no marcador, 15 minutos da primeira parte disputados, 10-9 a favor do Bueu. Miramos claramente a que vai a ser a liña do partido. Bueno, parece ser que solo foi a contusión contra o Chan, non? Sí, pedía un pouco algo máis aí nesa acción de lanzamento en suspensión, donde a axuda de Carlos Meira, ese contacto non señalado con ningún tipo de infracción polo árbitro, pero na caída pois parece que se fixo un poquinho de dano, pero bueno, vai po banquillo. Para ser atendido ten que estar 3 ataques sin poder entrar. Pues non sei se o árbitro sinalou esa acción. En teoría, con o novo regulamento, pois debería... Verémoslo aí no próximo ataque do Luceros, que pasa. Bueno, ataca o Luceros para empatar. Despois do desvelamento de Pepe Camiña, segunda línea, para facer un doble pivote. Gallo vai ao Chan. Incorpórase o partido Eric no lateral dereito. Gol de Gallo en penetración, despois dunha boa combinación do Luceros, Andrés, que abre un hueco línea na defensa e Gallo mete gol. Marca xogada Brais. Movendo Bueu. Apoyas en Andrés que circula. circula. Líneas. Sale Josito a circular, volve a súa posición. Encara Carlos Meira en finta, moi ben. Sobre Andrés Fernández, e axuda de Pousa. No límite do penalti. Para o tempo. Dos árbitros para o tempo. Pedía Carlos Meira algo máis nesa penetración. Coa axuda de Pousa, que viña polo interior da área. Pudo ser algo máis. Bueno, marca xogada Brais. Xoga con Carlos. Brais, circula Andrés, que permuta con Roque. Andrés xoga contra Fernández, sigue. Pollas en Brais, pero falta de Pousa. Estamos en pasivo. Cantos pases poden faltar? 1, 2... ¡Oi, que boa! Collendo no aire. Outra vez o 2 contra 2, moi ben xogado entre Brais e Veloso. Carlos Veloso, que colle o balón no aire e finaliza en gol. Non dan asustado a defensa, os dous centrales do Luceros. Nese 2 contra 2 que moitas veces está persistindo o Bueu, sabendo coa calidade de pase que ten Brais e os desmarques rápidos que fai Carlos Veloso. Gallo se apoya en Eric, foi balón fora do xogador Eric Bermúdez. Contraataque a segunda oleada do Bueu. Brais polo centro, encara. Penetra, Brais solo, non se poñen de acordo. Se fai todo o camiño. Penetra totalmente. Brais solo botando, vendo que a defensa se lleva abrindo a cada paso. Aproveita a ocasión para finalizar en gol
Bueno, pues problemas defensivos no luceros. Nesa zona central, donde os dos Sí, centrales non se poñen de acordo Falta comunicación aí, neses cambios de oponente. Non teñen moi claro quen se debe quedar co pivote e quen debe salir ao seu lateral. Error no pase, sale o Bueu segunda oleada outra vez con Brais. Fai o cambio Carlos Meira. Roque en cruce con Brais. Brais encara, apoyas en Josito, o digo en Andrés, perdón. Temos ahora a Abel no lateral dereito. Tranquiliza o ataque Bueu. E a Roque no centro. Permuta Roque con Brais. Brais. Brais que encara. Cruza con Abel. Abel cruce. Le falta en ataque. Falta en ataque que lle Sobre Anso. pitan a Abel. Sale o Luceros con Anso. Apoyas en totalmente solo Pepe Camiña. Desaxuste Despiste defensivo de Bueu. grave. No Que Bueu. aproveita moi Pepe ben o Camiña. Luceros para polo centro machacar a portería de Bueu. Bueno, ataque do Bueu. Bueu que tuvo Temos a balón para Veloso. poñerse 3 arriba Sí. e ahora solamente goza de un gol Oh, de ventaxa. A punto de roubar Luceros en defensa, sin esa penetración pero de golpe Andrés. franco. Permuta de Brais con Roque otra vez. Roque devuelve a posición de Brais. Primera línea. Penetra, Deisa ¡Qué Só. boa! Gran intervención Brais. Sale solo de primera Geray na oleada. portería de Luceros. Non E o perdona, non perdona. contraataque do xogador Xoel que culmina en gol o contraataque, empata o partido no minuto 20. Sí, volvemos 12 a a estar 12. empatados. Volvemos a estar empatados despois desa posible marxe de 3 goles que pudo ter o Bueu. Dúas decisións erróneas en ataque provocan un novo empate no partido. Encara Roque, Brais, devolve ya Roque, cortado, pase Volve a por cortar a Bernárdez. defensa Solo de Carlos Gallo en Luceros, contragolpe. e Gallo contraataque. Non perdona, arriba á esquerda de Gallo contraataque. de Estos Risis. Estes Bueno, pases pois- aquí da primeira línea causa o terceiro error e o tercer gol do Luceros consecutivo. Sí, bueno, Bueu ten que arriscar neses pases en penetración para ganar unha superioridade por algún lado, o que implica a veces esas líneas de pase cortadas, pero bueno. Abel, Roque, Josito, con moita calidade, deixando o Impresionante lanzamento gol en de bote ao lado dos Jositos, pés de casi Geray, sin ángulo. Casi sin ángulo. destapando o tarro das ¡Ey, esencias. benvido! Destapando o tarro das esencias, Josito. Un rapaz que ten moita calidade nese extremo esquerdo. Bueno, outro ataque máis. Ángel encara en finta. Error no pase a Soel, pero Soel consigue salvar o balón, devolvello. Otra vez Anso en finta. Volve a facer un pase a Eric ao extremo dereito, Luceros saltando. que Pelea polo balón e o árbitro decide que hai saque de Despois da portería. xogada tonta da semana, da jornada, o balón caendo de man en man, xogadores polo chan, balón de portería, Andrés que solo xoga lanzamento Bueu, e gol por encima da cabeza de Geray. Brais E ponse Bueu outra vez para 14-13. Barcelar, finalizando con moito ángulo desde o extremo dereito. Bueno, pues os equipos van a penalizar os erros cada un do outro porque Andrés Bacelar. Ahora outra pequena reacción de Bueu. Anso encara, Soel. Soel pasa con Gallo, Gallo finta de brazo, bote, para non incurrir en pasos, Pinta de e brazo gol. de Gallo que aproveitando o seu peso. Saque rápido de Bueu, deixa solo a Josito. Eric Rapidez defende, ao sacar axuda Bueu, de pero esta vez frustrado ese contraataque pola defensa de Luceros.
Bueno, ataca o Bueu, otra vez por Brais, otra vez permuta con Roque. Ollas en Abel, Abel en cara, non sale nadie, queda solo que nadie lle deciden pitar sale, falta. pero é bloqueado balón polo porteiro, pero finaliza en golpe franco. Insiste nesa xogada de permuta para que Brais encare sempre os centrales. Pase rápido a Josito, esta vez Geray, que esta vez Geray, deulle que gana a partida intención a Josito. José. Gran intervención de Geray, que lle saca a Josito un lanzamento pechado. Correcto. Gracias. Bueno, pues 14-14 no marcador, 24 minutos de partido, igualdade total. Gallo en cara con Pepe, Pepe con Anso, Anso que busca finta sempre, punto forte, dous pés. Pepe, aí axuda, Anso, Gallo, levanta man, Pasivo, levantan a man. Anso que encara, sube, moi ben, Falta axuda por parte de Andrés Bacelar. De Bacelar, moi boa defensa. E man de pasivo, vai Sigue o encararnos pasivo, outra vez. Ángel. Pase moi ben corta cortado. Bueu, Perde ese corta balón. Bueu. Contraataque, pase rápido. Ei. Ay, pero corta Pepe nese pase. Pase moi bombeado. Demasiado precipitado. Pase moi bombeado de Bueu. Para o partido árbitro. Pois de novo para o partido por Un golpe encontronazo, un sobre golpe. Ribeiro. O pivote do Luceros. Na xogada anterior. Dando todas as mans intentaba cortar ese balón perdido. Reanudas o xogo. Empata Reanudas o 14, xogo, minuto sí, señor. 25. 5 minutos para o final da primeira mitad. Gallo deixa solo a Eric. Esta vez Risi. Esta vez Levia cartilla, te lanzamento gran a Baixo, Foyce moi ben a parada. Baixo. Sale en segunda oleada de contraataque. Brais, que non ten apoio, lanza o balón o banquillo. Chegou balón Risis. atrás, que casi sale pola banda. Sí, contaba con que algún compañero estuvese por aí. E menos mal que estaba moi atento o porteiro para non ter unha pérdida de balón. Bueno, un novo toque de Bueu. Brais que vai a cruzar con Josito. Josito circula, Roque, solo Abel. Lanza, gol de Abel. En penetración, moi blandiña defensa do Luceros. Despois de simplemente un par de cruces sin selos. Onde acabou penetrando. Está ganando moi ben a superioridade aquí polo lateral dereito o Bueu, Bueno, Bueu é un equipo de pequeno, poucos kilos. Esa gran mobilidade que teñe, sobre todo nas penetracións. Dobles que lle pita o árbitro o Pepe. Salen con pase en contraataque sobre Josito. Falta 2 minutos Gallo por cortar que contraataque en falta lateralmente. do número 14 Gallo de Luceros. E o árbitro interpreta que son 2 minutos por a circunstancia de estar en contragolpe e tocar o xogador que ten o balón. Bueno, creo que un pouco riguroso, Bueno, porque o balón está disputándose, pero bueno, Sí, pero se a norma é non tocar a xogador en contraataque, non se pode tocar un xogador en contraataque, punto. é correcto. Tes que estar Sempre que o totalmente criterio frontal. sea igual sempre. Para defender a un xogador que está encarando un contraataque, tes que estar totalmente frontal a él e Bueno, buscar a disputa do balón, porque nestes casos todos os árbitros Neste caso solamente a diferencia de kilos. moi ben, Gran penetración de novo de Abel, penetración de Abel. que en circulación faise hueco el soliño na defensa, amagando un pase ao extremo ou ao lateral. E ven da pasividade da defensa. Entonces un cambio no Luceros, entra Pousa. Defensa Bueu moi que se aberta, volve a ir de en dous. línea, moi aberta. Subindo a 9 metros a tocar, Eric. Defensa máis con máis bote, mobilidade lanzamento do Bueu. para Risis, cómodo, E pero o árbitro falta. interpreta que hubo falta no lanzamento. Golpe franco a favor de Luceros. Pero a defensa de Bueu, con moita mobilidade, está se impoñendo o ataque. Sí, queda solo Pepe Camiña, despiste defensivo,
Golpe Hay un franco golpeo de nuevo. por parte de Roque No. cuando penetraba en bote, interpretado por 2 Bueno, minutos. sí, pero hai un polo árbitro de fondo que ve mellor a xogada, Sí, a interpretación do árbitro principal. Foi Bueno, ese pero eu creo golpeo que o árbitro de sobre- fondo ve mellor a xogada que... Sí, correcto. Bueno, pues nada. Igualdad numérica por a expulsión Pois do Roque no Bueu. Encara Anso. Pepe, apóyase en Eric no extremo. Eric, Pepe, Anso. Pousa, busca finta sin éxito. Anso, defendido por David Iglesias. Moi ben Moi defendido. forte e duro. ben Enfádase da defendido. Cuña. Enfádase o entrenador do mascarilla sale Luceros, disparada. pero creo que en balde, porque a Película de defensa é Tarantino. totalmente boa. Enfadado con lo arbitrase. Non sei de que se queixa o entrenador do Luceros, pero bueno. Este balonmán, deporte de contacto, Bueno, un hasta poquinho ahora queixado todos seguramente foron... porque despois da finta de Anso. Gran gol de Bueno. Ángel, que él se lo guisa y él se lo come. Anso Él con sempre espacios é encarando terrible, un Anso contra con un espacios e é aproveitando a súa finta. Un menos está claro que o que vai a encarar o que vai a ter o protagonismo do ataque vai a ser el. Por eso que se non o colles no paso cero, ten unha finta tan poderosa a punto forte que ao final acaba te arrastrando. Bueno, xoga un ataque. Bueu atacando con un home menos. Falta Golpe por toque de franco Pousa. a favor de Bueu, que está con home menos. Sí, recupera o Cangas o seu xogador excluído e agora toca Bueu estar con unha inferioridade numérica. Os Cabrais no centro, encara os centrales en penetración e pitado en pasos Pasos polo de árbitro. Brais. Pasos de Con Brais. Anso, segunda oleada, Gallo, encara Gallo. Moi ben esa suda no pase de Gallo sobre Pousa que estaba no pivote. Bora pero estaba moi atento interceptación de Barcelar, que balón corta para un Bueu. pase claro a pivote con un salto acrobático. Sí. Bueno, encara Volve a Bueu, atacar ataca máis. Bueu a falta de 20 segundos para poñerse 2 arriba. Tempo morto de Moncho. Tempo morto de Moncho para os últimos 20 segundos, para preparar algo. Vamos a ver si se cumple. Sí. Vamos a ver si se cumple o ritual ese de que cando se pide un tempo morto o que planteas ao entrenador Nunca sale a chojada, nunca ¿no? sale. Nunca se plasma o final no campo entón o que se xoga na pizarra. O que había que indicarlle unha chojada errónea para que en caso de que a fallen que sea boa. Bueno, sería interesante facer unha estadística de todos estes tempos mortos que se fan, si realmente ao final o porcentaje de eficacia que teñen cando os tempos mortos. Sí, nas xogadas que plantean os seus entrenadores e ao final Sí. o que se produce E no incluso campo. contar cantas abortan esos tempos mortos, cantos contraataques abortan. Claro, para mí é unha decisión que non me gusta, prefiro que os xogadores teñan unha xogada, un criterio de final de partido para estas situacións preentrenado e non parar o partido porque lle plantexas tamén unha situación ao equipo contrario. Tamén creo que máis que para establecer unha estrategia para calmar o mellor os xogadores que sean objetivos do tempo que falta, máis que nada, pero... Bueno, 20 segundos, un gol arriba Bueu e se consigue marcar neste ataque, pois podes ir ao descanso con 2 goles que sería moi interesante para encarar a segunda parte. Os últimos 20 segundos. Bueno, vamos allá. Brais movendo o balón con Abel. Eu voto porque van a acabar con Movimento das Veloso, unha segundas xogadiña. líneas. Se va arriba Abel, bote, finta en bote, rouba Pepe no bote, contraataque, queda solo. Gol, faltando 3 segundos. Bueno, final con empate 16. Teño dudas de si esa xogada é tocada por o defensa ou lle escapa o balón da man. Porque si o toca a defensa é claro penalti. A finta de Roque foi moi boa no aire, finta de con un tal, pero o meteu a man Pepe. Home, non é fácil velo en movimiento, pero se o xogador toca balón, eso é penalti claro, pero bueno. Veremos despois á noite na no VAR. Sí, no VAR. Mira.
too late for me. Is it? It's not too late. Diane, I need you to tell me that it's not too late. Bojack, I need you to tell me that I'm a good person. I know that I can be selfish and narcissistic and self-destructive, but underneath all that, deep down, I'm a good person, and I need you to tell me that I'm good. Diane, tell me, please.
Vamos a dar comienzo a segunda parte. Esperemos sea tan entretenida como a primeira, polo menos. Bueno, veremos o desenlace dentro de 30 minutos aproximadamente. Bueno, vamos a ver cómo se presenta esta segunda parte. Veremos cómo asusta o Luceros esa defensa para evitar esas constantes penetracións de Brais e pases ao pivote ou aos seus laterales. E vemos como Bueu plantexa esas situacións de que encara Anso e Gallo a defensa. Vamos alá. Comeza a segunda parte. Bueno, notamos un primeiro cambio que entra Luceros Manu de central por parte do Luceros e volve Vilanova ao campo no extremo dereito. Defensa aberta, moi aberta do Bueu, precisamente para evitar ese tipo de situacións que falábamos antes. Defensa agresiva de Aí Bueu, temos a que adianta un encarando. pouquiño a defensa. Mateo, apóyase en Mateo, e lanzamento de Vilanova, Línea. pitado que pisando a Línea do xogador Sabe número a segunda oleada, 22, Brais. Carlos, Pase moi contraataque ben vista rápido de Veloso. Bueu. E parada de Gran Gerai. intervención de Gerai desde o lanzamento de 6 metros. Bueno, canto máis de falamos, Carlos Veloso. canto máis falamos da situación, volves a producir ese encare que fai Brais para un pase sobre Veloso e outra vez as situacións de Anso en un contra un para buscar situacións con outros compañeiros. Bueno, moi Luceros con Manu con Anso, permitan posición, se encara Manu, pase lateral para Gallo, Gallo devolve a Anso en finta, lanzamento, Boa intervención de Edu. e para Edu que entra na portería do Bueu Gran Atlético. intervención de Edu, que bloca o balón que Ángel pretendía convertir Aí en se encara gol. en finta, punto débil. Brais. Non hai entendimento entre Gallo Penetrando e Ribeiro. entre os treses. E outra máis para Brais. E se non me equivoco, debe ser o cuarto gol de Brais hoxe. Sí, pues leva 4 goles. 4 goles de Brais, 100% de acerto. E ataca o Luceros. Esta vez Anso no lateral dereito. Gallo, finta de brazo. Ahora Gallo que ten o central. Bote, movendo apóyase o no balón extremo. Gallo. Continúa Manu con Luceros Anso. que ten problemas para atacar. E pasivo que levanta a man o árbitro. Correcto. Ángel a un contra Falta. un. No apoyo de Xogándose el Veloso. todo, pero golpe franco. Outra vez, Ángel blocaxe de de nuevo, Andrés. pero es blocado por Lanzamiento Andrés de- Bacelar. Gran blocaje. Gran blocaje de Andrés Para Bacelar. Brais, en Brais de penetración otra nuevo. vez. Gerai. Pero esta vez Gerai sacou unha man increíble. Que está facendo un gran encontro, Sí, señor. Xa sacou varios lanzamientos de 6 metros. Sí, Grandes señor. reflejos de Gerai. Movendo Luceros en ataque, movendo sus segundas líneas, atacando Ángel con Gallo, que por forza arrastra o defensa, sigue movendo Luceros, que encontra o lanzamento do pivote, pero o balón ao pau e vaise fora. Bueu atacando, balón por que medio se de vai Abel. fora de Abel. Contraataque Equivocouse. cortado por Brais. Error de Gerai no Gerai pase. que erra no pase. Que buscaba a Soel, pero equivocouse. Aí estaba Brais. para Ataca de recuperar novo o balón. Bueu para poñerse 2 arriba. Bueno, para o xogo Bueu outra vez. Error no pase de Abel. Pase sobre a circulación de Andrés. Encara a Roque. Andrés, Que que estaba na buena segunda xogada línea desdoblado. combinativa Non se decataron nin Pousa Despois- nin Gallo. da circulación de Andrés Bacelar. Que gran pase lle fa o pivote.
Bueno, gran riqueza táctica do Bueu no seu xogo Dous arriba o colectivo, Bueu. ofensivo. Vemos que constantemente está facendo situacións nos que circulan os seus extremos. Circulacións dos seus extremos, os decía antes. Para que Brais encare e busque solucións. Onde o Luceros de momento non está resolvendo ben esa defensa. Bueno, ataque do Luceros. Vai Manu no centro. Para con Anso, Soel, Anso. Encara Problemas Manu. para o Lucero, para desfacerse da defensa de Equivócase Bueu, no pase sobre Gallo, corta Roca, moi atento. Que E aí vai Brais, no seu corta segundo balón, leo, pase sin mirar sobre Andrés. Contraataque, Maravilloso. gol. E Andrés remata cun Gol de lanzamento. Bacelar. Abaixo, a esquerda do porteiro, tempo morto. De Provoca un Dacuña, tempo morto do Luceros. que mira que se vai de Este tres o arreo Bueu. Provoca o tempo morto do Luceros. 3 arriba Bueu para o partido da Cuña. Minuto 5, 19-16 para Bueu. Bueno. Está claro que Bueu con esas situacións de desdobramento, de mobilidade dos seus xogadores de segunda línea, está provocando moita incertidumbre, sobre todo nos centrais da defensa, que está provocando eses pases que Brais fai despois sobre eses xogadores. E veremos que planteza da Cuña. Pero bueno, no seu Luceros tempo morto. non lle estamos vendo moito recurso para atacar, verdad? No, que xa falábamos anteriormente, o sea, basan o seu xogo colectivo nas accións de individuais de Anso, tanto de Anso como de Gallo, e a partir de aí o que suceda. No que no xogo colectivo ofensivo, na táctica, pues non se lle mira ningún tipo de combinación, nin xogo diferente a ese tipo de accións individuais. Ataca Gallo con Luceros, Anso, perde balón. recepción, recupera Andrés. Perde balón o Brais sale Luceros, rápidamente, como sempre, contraataque pase de sobre Bueu, Josiño, e gol de Josiño. Con calidade, destapando tarro das Gol de esencias. Josiño, que pon 4 arriba, O Bueu que se vai de Bueu. 4. Pero ainda levamos moi pouco tempo, ainda solo van 5 minutos e medio. Momento importante do partido. Gallo xoga con Anso, Gallo encara, parado por Roque. Pero sobre Outra vez todo Anso. a defensa de Bueu, que se está impoñendo Sí. o ataque do Luceros, Sí, que sobre non, todo non é atento en capaz, anticipación a eses pases. non é capaz de superar nada máis polos kilos de Gallo, que se xoga todo un contra un e arrastra dos xogadores. Está claro que Gallo é un xogador moito máis perigoso se recibira en carreiro previacións colectivas dos seus compañeiros. Sigue Gallo, me parece que un pouco uns xeitos pouco deportivos, cando é interceptado en golpe franco. Ponse E Anso sigue ahora no atacando centro. Luceros. Mala recepción, encara Malos Manu. pases. Ribeiro, pase a sobre Soel. Errou ese Perde pase sobre balón, Soel, recupera perde o balón Bueu. Luceros. Vamos ca Contraataque segunda oleada, rápido outra de de Brais, que Bueu. moi atento. Pasa sobre Abel. Brais, separan o ataque. Brais calma o ataque para facer o estático. Bueno, 4 arriba Bueu. Saca Brais o seu pivote, Veloso. Permuta posición con Roque. Moi ben, queda Andrés solo e interpretou o árbitro, falta en ataque. Falta De en Veloso ataque. despois dese desdoblamento. Outra vez Anso, Manu. Ángel que inicia como sempre xogando un contra Para un. Veloso. Paramos o corpo. Estase queixando Anso de Moitas agarróns cando queixas dos encara esas xogadores fintas. de Luceros, que parece que se empeza a frustrar un pouco o marcador, porque tanto Gallo como Ángel xa se están queixando demasiado. Outro corte de Bueu, que está cortando os pases
porque Luceros para a mesa o morto. partido. No, a mesa que para. Están avisando dun posible cambio erróneo Luceros. por parte de Luceros, efectivamente. Pois debeu de ser un cambio indebido, non? Debeu salir por mal sitio. Sí. Claro. O cambio que Por fai eso sí Carlos que non se con pode Ribeiro. salir. O Carlos que fai Ribeiro con Carlos Vilanova. Estaba atenta a mesa esa situación. 2 minutos para Carlos Vilanova. Pois Bueno, sanción pois disciplinaria, 2 minutos, un home menos. Momento importante Xa para o estaba Bueu, antes 4 eso aí. arriba. Un xogador máis en ataque. Bueno, eu a semana pasada non me dou tempo a saludar a Manolo Villanueva, pero ahora Bueno, saludámoslo pois. que sabemos que nos está vendo, seguro. Saludos a Manoliño desde aquí. Bueno, xoga o Bueu máis. Situación. Pérdida Pase de Abel, erro sobre Brais. Desconcerto nos ataques do Bueu nestes momentos que podía xa causar unha diferencia a pouco que estuvera acertado. Sí, bueno, un erro no pase que provoca esa recuperación do Luceros. Bueno, veña, vamos a la encara Luceros. Minuto 8, 20-16 no marcador a favor de Bueu Atlético. Aínda falta moito tempo, Anso, pero as sensacións Manu, son que o Luceros non Luce pode sobre coa Anso. defensa de Bueu. Anso encara, Manu encara en pase. Outro Pase sobre corte, Gallo, erro. outro corte de luz. Pase rápido sobre Andrés en contra. Outro Volve a contraataque parar que Gerai, falla Bueu. que está mantendo os muebles da casa do Luceros. Esas paradas en situacións de 1 contra 1 está conseguindo que o Bueu non se vaya do marcador. Non serán as de Javi Díaz de outro día, pero Bueno, pero debe de Javi levar un bo Díaz. porcentaje, O gran Javi Díaz, sí señor. Bueno, encara Manu, un cruce con Anso encara sobre Abel. Manu intenta penetrar. E a suda de Veloso, interpreta Bueno, o árbitro que vai a man o pescozo. 2 minutos por contacto ao minutos. cuello. Un pouco rigurosos porque Manu estaba despois da finta. Pero bueno, un pouquiño estaba riguroso, caíndo. digamos. Bueno, unha situación ao principio, fai 2 minutos moi favorable a favor do Bueu, 4 arriba e un máis, pois revirta ahora e resulta que temos igualdade numérica e posesión do Luceros. Aí temos a Anso encarando outra vez. En falta sobre o pase que fai sobre Eric. Un golpe franco a favor do Luceros que casi perde balón. Tiña que estar atento máis Josiño a ese tipo de pases que fai Anso cando está no aire, porque sempre se salta o paso lateral e busca o extremo. Pero bueno, veña, Falla recuperamos o lanzamento, Bueu. Xogador número 25, Manuel Pérez, que erra o lanzamento de 6 metros. Ou gran intervención de Edu, claro. E volvemos a xogar un 5 para 6. Ahora xogando Veloso que vai xogar no extremo de para desdoblarse o pivote. unha mixta lle están Para facendo a Roque, Brais. bote, finta. Gran Gallo gol que se de queda Abel. mirando para él. Sí, Penetra, señor. lanzamento, gol de Roque Aínda Arias. atacando con un menos. Sí, pero moi blandiño Gallo aí na súa defensa. Encarou Roca a punto débil e quedouse mirando, habendo unha superioridade numérica, pero bueno. Outra vez a mesma acción donde Anso finta, pase cando está en suspensión, pase. Gran parada Edu de novo, sobre o intento que de lle Vaselina chapa, de que lle Soel. chapa o balón que quería intentar a Vaselina. Vaselina un O pouco inocente extremo porque Xoel estaba Edu moi atento de a esa Luceros. situación. Funcionan os vídeos, sí señor. Outra vez Roque, interpretado por pasos polo árbitro. Pasos, Que pita recupera pasos, os colexiados. O Bueu. Encara o Luceros. Manu, Anso. Pinta de Anso outra vez, buscando a Ribeiro. Interpretado por falta de Abel sobre Anso. Outra vez, unha e outra vez. Bueu que Reiteramos sigue a mesma intentando Luceros ahora sí, Xoel supera a Edu.
Bueno, esta vez conseguiu chegar ao balón. Recorta hasta un gol no extremo izquierdo. marcador. 17 para Luceros, 21 para Bueu. O Bueu ten claro o que vai a suceder. Ten claro que todas as accións ofensivas do Luceros van a ser por parte de Anso, sobre todo, e de Gallo, o que provoca que sea moi predecible a súa defensa. Bueno, lanzamento, suspensión de Abel para o Gerai. Bueno, Os é raro. xogadores no bloqueo, non interpretou É raro que ningún nesa tipo de chocada non sanción. pasara nada, pero bueno. Igual pasaron tantas cousas que se lle pasaron ao árbitro, pero bueno. Bueno, pero este tipo de accións cada vez se penaliza menos. Ataca Ese brazo Luceros libre do para lanzador seguir é- recortando a distancia no marcador. E golpe franco. Boa defensa. Bueno, temos a Alex Rey ahora no lateral dereito. Boa defensa de Roque. Cara en cruce con Manu. Rebota a persecución, Manu con Alex. Perde na recepción. Boa. Andrés solo. Sigue Andrés. Anso, apoya a Josiño. Gran Fácil. gol, Fácil, Josiño. Gran contraataque do Bueu despois de interceptar en defensa. Sube, va a Volve a celar. pedir tempo morto. E o Luceros que volve a pedir un tempo O morto. entrenador do Luceros. Parece que ese contraataque Porque está vendo que o seu equipo non consigue situacións claras de ataque. E Anso non para de queixarse ao árbitro por problemas en agarróns cando falla esas fintas. Bueno, minuto 13 do partido, 22-17 para Bueu. Momento importante Sí. do partido. aínda falta moito tempo, pero Sí, bueno, pero está claro que o Bueu ten claro como vai a xogar en ataque, o que vai a plantear en defensa. E o Luceros terá que facer algo diferente, porque senón está claro que o Bueu se sigue con este ritmo, ten parte do partido a seu favor. e os que inician o xogo xa están cansados, tanto Gallo como Ángel, de tanto xogarse un contra un, están cansados, non hai inicio de xogo por parte de Luceros. Está Non. claro que as rotacións son importantes. Nun deporte como o balonmán, un deporte de contacto, importante que os xogadores roten e descansen o seu tempo necesario para ser efectivos. Bueno, encara a Luceros un ataque máis despois deste tempo morto. Manu, cruce con Alex Rey. Manu encara en finta, David. Atento, Andrés Bacelar Volve a cortar sobre o Bacelar, pase sobre pero Anso. Van a estar constantemente O encima central de del. Luceros foi interceptado en Alex golpe Rey, franco. encara Andrés. Soel. Alex Rey, finta de pase. Falta por Bueno, parte despois de unha xogada un pouco atropellada, balón para Andrés golpe sobre, franco para Luceros. sobre Ribeiro. Ángel, que Encara inicia. Anso. Quere pasar a pivote, pero é cortado, Edu interceptado. saca para Josiño. Gran contraataque. Josiño gran non pase de Edu, perdona. Gran pase de Edu que Josito Outra vez outra acción non clara. aproveita. Donde Anso en suspensión Gran pase de Edu. solo sí, ten o señor. apoio do seu pivote. Erro no paso. Minuto no 14, pase de 23, Anso. 17. Provoca ataque primeira Xa a oleada de distancia pases está sendo de Edu. considerable, Sí, claro, pero o xogo non se modifica. Así que todas as accións do Luceros están Ángela un contra un, fundamentadas na Ángela un acción de contra un, e se Anso. encontra con Edu, outro contraataque de Josito. E o gol de Mago Bueu, que volve a facer gol da de súa. Bueu, que está fulminando a Luceros en contraataques. Bueno, pues parece que o Xa se tempo nota na de actitud dos xogadores de Luceros que están un pouco desquiciados, parece que o tempo pedido por Mingos da Cuña non está tendo efecto no campo e se volven a producir os mismos erros. Claramente a defensa de Bueu está se impoñendo o ataque de Luceros. Sí, porque en parte está moi aberta, pero o resto do equipo non ten mobilidade. Está todos os xogadores fora da liña de 9 metros, non circulan extremos. O pivote no centro cos dos centrales. Dobles.
Infracción. El balón para Bueu, que casi perde a posesión. Casi perde a posesión polas presas. Realmente ahora non hai presa para atacar, hai que gastar tempo. Sí, pero non podes deixar de facer o xogo que estás facendo, Minuto 15. porque non sería a primeira vez que un Sete equipo arriba. vais ao ritmo e perde a súa esencia de xogo en ataque. Teñen que seguir Bueno. con esta dinámica Non somos tan románticos. de xogadas combinadas. Outra vez circula Andrés, apoia sobre Roque. Esta, señores, é a xogada preferida dos veteranos, a rusa. Casi. Donde, tras a circulación do extremo e o bloqueo no terceiro do pivote, extremo en circulación, recibe o pase e queda solo. Neste caso Andrés non pudo rematar. De Edu, pero Propiciou o contragolpe do Luceros. penalti. Penalti sobre un dos xogadores do Luceros. Bueno, lanza Soel, Edu na porta máis o Edu que paus. está en gracia. Tiro rápido. Pero Favoreceu recogido. o rechace. Unha pena, favoreceu o rechace a Soel da parada de Edu. A segunda vez, claro, Gran xa non intervención perdonou. de Edu, pero Soel recolle e remata en gol. Bueno, eso é. Bueno, comentábamos antes esa famosa xogada que tanto éxito nos trae aos veteranos, verdad? Esa famosa rusa do bloqueo do terceiro do pivote. Bueno, encara Brais. Suspensión. Gol de Aguanta Brais. a ¡Qué suspensión. suspensión! Coa posición de Pepe Camiña e de Manu. A pesar desa posición deses dous xogadores, consigue lanzar abaixo a dereita de Gerai, que non pode facer nada para parar. Pois nada. Volve a tocar Luceros. Esta vez está no centro Pepe, Rei, Manu en cinta. Golpe franco para Luceros. Asuda. Parece ser que cambia a primeira línea o entrenador de Luceros, se pon aos rapaces máis xóvenes, despois de ter a Gallo e a Ángel todo o partido. Parece que esta rapacería máis xoven un pouco máis dinámica, non, Lolo? No, pero o xogo colectivo do Luceros sigue se baseando principalmente sobre a acción dun xogador que encara nun contra un e a partir de aí a ver o que sucede. Bueno, O pero que lle está facilitando a defensa do Bueu as súas accións. Neste pero caso, bueno, vese moita máis mobilidade e agresividade por parte de Luceros, que polo sí, menos claro, hombre, Anso leva xogando todo o partido, estará canso. Gallo tamén o mismo e supoño que o sacará faltando, reservarnos ahora un poquinho pos minutos finales. Bueno, penalti a favor do Luceros, lanza Pepe, Edu Bauso Paus. Vamos a ver, lanzamento, gol de Pepe Gol de penalti. Camiña, que esta vez sí conseguiu enganar a de Edu. José Camiña, ou Pepe, como lle di, Pepe non? Camiña, sí. Como lle di Lolo. Famoso apellido en Cangas, por certo. Vinculado históricamente ao balonmán. Bueno, sí. Bueno, ataca Bueu, esta vez moi aberta a defensa do Luceros. Luceros Con que máis decide mobilidade. presionar un pouquiño Brais máis na con Roque. defensa. Roque como a ver. Moi bo penetra sin lanzamiento ningún de tipo calidade de posición. Roque Un para lanzamento conservar a picado, diferencia en bote, 7 e goles non pode facer nada. a falta de 12 minutos. Bueno, acción rápidas por parte dun outro equipo. Creo que o vimos desde aquí, creo que desde aquí veuse como Pepe pisaba a línea, pero o árbitro no. Bueno, é difícil para un árbitro nesa situación, xa máis acaban de meter un gol o Bueu, saca rapidamente os Luceros e o árbitro non o mirou, polo tanto non pasa nada. Bueno, 6 arriba o Bueu, o partido faltanlle 12 minutos. Para Brais, apoyas en Josiño, interpretada esa falta, esa penetración de Brais, interpretada en falta en ataque por parte do árbitro sobre Alex Rey. Creo que tardou un pouquiño en pitar o árbitro, non? Bueno, sí. Porque a xogada se falta en ataque creo que se ve máis clara antes. Tamén axudado por ese resbalón. Por ese semi-resbalón de Alex Rey. Claro. ¿No? Bueno, encara Pepe. Solo non hai axuda por parte de ninguén. Luceros que se pon a 5, minuto 19 e 25 minutos, e 25 segundos, perdón. Bueno, aplaude Saca público no Bueu. municipal de Bueu.
Ponse a 5 Luceros. Faltan 10 minutos de partido. E vamos a ver que pasa. Luceros que quere adiantar un pouquiño a defensa, quere ser un pouquiño máis agresiva. Roque con Abel. Abel salta ao posto. Josiño solo. E Esta vez non gran, consigo outra engañar vez a Geray. Que o estaba Outra vez esperando aí nese Geray. lanzamento. Que conoce Encara moi Pepe. ben aos xogadores de Bueu. Pepe con Eri, con Ale Rey, que finta. E Luceros, que parece ser que incrementou un pouquiño a mobilidade e lle está poñendo máis dificultades a defensa de Bueu, Sí, bueno, parece que Penalti de novo. Mingos da Cuña sacou do Gol, campo as gol súas de novo de os Pepe seus dous Camiña. xogadores máis determinantes, pero conseguiu co equipo. Pequena reacción de Luceros. Que, bueno, que esperemos non lle meta o medo no corpo a Bueu. Bueu ten que seguir xogando, ainda faltan 10 minutos, ainda falta moito e son 4 goles de diferencia. Bueno, entra Carlos Meira no lateral esquerdo, cara de Bueu. Moi ben buscado con moi ben Veloso. xogado co pivote. Moi ben xogado por parte de Bueu, xogado co pivote, unha xogada combinativa de 3 ou 4 xogadores polo menos, finaliza con paso pivote gol. Sí, está claro que o Bueu vai xogar constantemente esa mobilidade moi rápida na primeira Volve línea Ángel para ao buscar a segunda línea. partido. Eric solo, tiro rápido, corto, Edu non Gol pode do facer nada. extremo. Gol do extremo de Luceros. Sí, Eric Gol Bermúdez. de Eric. Temos dos Euris no Luceros. Ataca de novo Bueu. Ataca de novo Bueu. Que non debería Bueno, vamos a ter ver que presa, pero tampouco demasiada Brais, pausa. Roque, circula Josiña, apóyase Brais Nel, cruce Está con Carlos movimiento, Arias, apóyase volve outra vez a máis pasar sobre o pivote, Veloso. que esta vez e é balón o ao Pau. Esta E vez balón o ao Pau. Escupe o balón. Ale Rey, Pepe, Anso. 4, outra está solo ocasión de Toel. Luceros, pero parada de Edu. Un momento importante. Edu. Sacou o pé aí sobre o Salva. lanzamento de suelo largo. Salva ocasión consigue de parar. poñerse a 3 de Luceiros. Bueno, bonito partido nestes momentos. E Bueu que ataca de novo. Gol polo menos pero sería sigue coa mesma importante. Búsqueda para Brais e a partir de aí situacións de penetración, apoio. Neste caso pitan falta en ataque de Roque. Infracción en ataque, non sobre sabemos Pepe ben si Camiña. falta, si pasos, foi un pouquiño Contraataque rara, do pero Luceros. falta en Encara ataque de Anso. Bueu. Se queda colgado no aire. Parada outra Outra vez parada de Edu de 6 lanzamento- metros. Al lanzamento de Alex Rey. Outra parada de Edu de 6 bueno, Edu, metros. dúas Que paradas frustra de consecutivas. novo. Dúas paradas consecutivas. Que están- Hubiera cambiado moito o partido, con esos 2 goles. Sí, está sudando a que manteña esa renta o Bueu. E o Luceros non se aproxime no marcador. Joder. Pasan os minutos, 7 minutos para acabar o partido. Carlos Meira Pasos interpreta o árbitro pasos, interpretou que o bote foi posterior. do xogador E quítalle do pasos. Bueu. Ataca o En Luceros. ataque. Pepe penetra, chegou tarde a suda Carlos Meira. Penalti a favor de do Luceros. Luceros. Un pouco estática esa defensa ahora do Bueu. Sí, E non cambio na hubo- portería. Cambio non na hubo portería. aí entendimento entre Carlos Meira e Roque Arias, o que favoreceu a penetración de Anse Rey. Sergio na Bueno, portería. cambio na portería para este penalti. Lanza Pepe Camiña, na portería Risis. Sergio Queda na baixo portería, Paus. e gol de novo. Gana de perfectamente. E gol de Pepe Que Camiña. se pon a 3 goles nada máis o Luceros. Cando a distancia fai escasos minutos era moi cómoda de 6 goles para Bueu. E provoca un tempo morto Monchiño. Tempo morto de Moncho, seguramente para tranquilizar os seus xogadores, asentar as situacións a xogar nos vindeiros minutos. 6 minutos, 3 goles arriba Bueu. Sí, bueno, queda moitísimo partido, 6 minutos Queda en moito, balonmán. 6 minutos. Poden pasar moitas cousas. E debaixo da ajo ainda son máis largos,
Pero bueno. Bueno, tempo morto do equipo de Moncho. Veña, Vamos a ver remata como o se tempo planteza morto. Vamos a partido. encarar os 6 últimos minutos. Os 6 últimos minutos do encontro, con 3 goles arriba para Bueu, 27-24 Luceros. Posesión para Bueu. Vamos alá. Brais. Reanúdase o encontro. Brais con Carlos, Brais, Roque. Movendo circula Bueu. Movimiento Carlos, nas primeiras cruce líneas. entre laterales. Queda Brais. Brais emparellado. Roque, penetra. La suda de Pousa. Golpe Que es franco. sancionado con golpe franco. Pero bueno. Brais que penetra, deixa Roque, busca unha acción para Andrés. Gol de Andrés desde o extremo, con unha dificultad. Pero por os pelos, porque ya En rectificado, gol para Andrés Bacelar. Otra vez. Rechace, golpe franco. Outra vez máis a mesma situación, Xulio. Como? Outra vez máis a mesma situación no ataque do Luceros. Búsqueda Ángel. de Anso en finta punto forte, queda suspendido no aire. Os seus compañeiros moi parados. Ahora penetra Pepe, chega tarde a suda David Iglesias. Defensa un pouco dura. Chegou tarde. Foise a punto débil en penetración, chegou tarde David Defensa un Iglesias. pouco dura, que sancionada con 2 minutos. Sí, sancionada con 2 minutos e penalti a favor do Luceros. Para David Iglesias. Parece que queda Pepe Camiña un pouco mancado. Pide o cambio, ese golpe no costado, e lanza Anso Rey. A ver, Eduardo rectifica e Gran lanza. intervención de Edu, que esta vez sí. Intenta buscar o Esta vez bolsillo do sí que porteiro, saca pero Alex. Manepe de Edu consiguen parar un penalti moi importante, faltando menos de 5 minutos, que podía haber posto Luceros un poquinho máis cerca do Bueu. Bueno, Gran intervención de Edu, sí señor. sí, Nos está xa, momentos. verdad que moi importante nestes últimos 15 minutos, esas 3-4 paradas que fan que manteña o Bueu esa diferencia. Roque encara en finta. Roque a solo un Manu, contra un. que se queda mirando E aumenta a e diferencia penetra sin 5 ningún tipo de goles a oposición. falta de 4 minutos e 15 segundos. Foi Fernandinho, xogador do Luceros nese 1 contra 1 con Roque. Bueno, Anso xoga ahora, hai un cambio no ataque. Anso xoga no centro. Busca sobre Ale Rey, queda solo Eric. Outra Busca vez o Edu. lanzamento corto, Outra vez rápido. Edu. Pero esta vez Edu Sallo intuiu, foi un lanzamento que fixo anteriormente. Edu estaba esperando aí man e P. E con unha. Bueno, 5 arriba Bueu, 26 minutos e 20 segundos. Esas dúas accións están pesando moitísimo na moral do equipo de Luceros. Defensa un pouco máis aberta de Luceros, que xa ten que. Falta en ataque, Busca falta en Carlos Meira, ataque, que finta, quedou sancionada falta en tirado. ataque. O árbitro non para o partido. Teño algunhas sigue o dudas, Luceros en pero ataque. bueno. Anso que queda sobre Pousa, Gol de do pase de Pousa Anso sobre Pousa. desde o pivote e xogo parado. Xogo parado porque se fixo daño na xogada anterior, na que lle pitaron falta en ataque. E quedou dañado o xogador do Bueu. Sí, Carlos Meira. E Carlos? Sí. É Carlos. Esa acción cando intentaba facer esa penetración en suspensión. Pitada en falta en ataque. Vamos, Carlos, vamos. Parece que o típico bocata. Golpe con a rodilla no muslo e nada. Bueno, Carlos que ten que salir coxeando porque se fixo moito daño na perna dereita.
Bueno, va a ser reanudar o encontro, minuto 26 e 43, 29-25 para o Bueu. Parece que o Luceros non plantesa... Vai plantexar unha defensa Reanudas o para mandar subir encontro. os seus xogadores. Pouco máis de 3 minutos para acabar. Sí, 4 goles arriba Bueu. sí, está a cousa complicada para Luceros, pero bueno. Roque encara para Brais. Bueu que Con xa... Josiño encara 1 contra 1. Sobre o Lerrey, axuda, deixa continuar o árbitro. O rechace, Que colleu no pode? Roque, Si están os lanzou, dous dentro da área. pitou falta, golpe Están- franco. Falta. O tempo pasa, Vale, posesión do Bueu. Eu non vin o Brais mismo. con Roque. Eu non vin o mismo. Roque, entrou Carlos Martínez Brais ahora. que se xoga un encara contra Brais, un. o lanzamento E da balón Pau. ao Pau, pero o rechace pero vai é para Andrés no recuperado por extremo, que Bacelar, que lanza. outra vez e o outra Pau, vez o Andrés. Pau. Despois de haber collido ese rechace, ataca a Luceros. Bueno, Luceros que, bueno, aínda Ale que Sanso, creo que lle vai faltar tempo a ataque Luceros importantísimo para o Luceros. para remontar. Alex, que Falta en intenta encara, ataque. pero estaba Roque Falta moi en atento, ataque provocada esperando esa finta, punto forte. por Roque. Consigue sacar unha falta en ataque moi importante. Este ataque era vital para o Luceros. Se quería recortar esa diferencia que ahora mismo, a falta de 2 minutos, está se volvendo moi complicado. Ataca Brais. Brais con Carlos Martínez, Brais, cruce Luceros con que- Roque. Falso cruces, sale Josiño, Roque. Encara Brais. Bote, lanzamento gran gol en de suspensión Brais, de sí, cadera, superando o Suspensión, seu pero defensor lanzamento de Anso. cadeira. Que calidade ten este chaval, señores. Moita calidade Brais. Sí, señor, que calidade. Un chaval xoven, con moita calidade. Con moita marcando tranquilidad. 30 goles xa non é fácil que che ganen, Encara o Luceros. Manu, cruce con Anso. Anso que volve a encarar. Alex Rey, Eric que circula. Anso, a defensa agresiva do Bueu. Sigue Manu, atacando Anso, Luceros. sale David Iglesias. Non dá a lei da Golpe continuidade o franco. árbitro. Pita golpe Defensa franco. fuerte de David Iglesias. Bueno, pois isto creo que está máis que decidido. Sí, menos de un minuto ahora, evidentemente. Alex Rey, Perde balón o pase. Luceros, Recupera contraataque Andrés, para Bueu. pase sobre Contraataque David que casi Iglesias. perde David. Oh. David falla, pero recolle. Lanzou, Recolle de pero novo. parou Geray. Balón para Bueu, balón para Bueu. E o árbitro interpreta que no rechace un dos defensores do Luceros. Aproveitouse, ahora pítalle pasos a Andrés. E bueno, minutos da basura. O partido está claro. Recibe Bueno, Rubén, no, Pubeta 10 falta. segundos para finalizar. 30-25. Non creo que se vaya a mover o marcador. Final do Parada de partido. E No Pablo Orbello de final do Bueu. encontro. Victoria por 30-25 para o Bueu Atlético sobre o Automanía Luceros. Victoria importantísima para o Bueu porque consigue empatar a puntos co Luceros na clasificación. Bueno, partido vistoso, non? Sí, bueno, moi aberto, pero bueno, Primeira parte apretada, segunda parte xa Bueu. sí, ese parcial de 4 ou 5 goles que conseguiu no minuto 12 do partido, Cando cortes avisas, vale? que conseguiu manter o Bueu hasta o final da segunda parte. E bueno, creo que é xusta vitoria do Bueu Atlético sobre o Luceros. Sí, que se lle deu Que- máis estrategia, máis xogo combinativo. Sí, que conseguiu manter por lo menos o seu estilo de xogo todo o partido, con máis variabilidade, con máis xogadores aportando, e ao final levouse o partido na casa. Bueno, Bueno, gracias Xulio, por encantado. escoitarnos streaming. Aquí estamos Encantado, Lolo e Xulio, a ver se nos deixan vir máis, vale? Moi ben, hasta a próxima. Encantado. Veña.